Moitas grazas, Loli. Nada, boa tarde a todas e a todos. Estamos chegando xa ao intre, non, do lusco e fusco, non, deste formidable, que diría Xaime Isla, curso de Bran. E primeiramente, pois tamén quero estender o meu agradecemento aquí que Ales, resto de persoas e entidades organizadoras pola invitación e tamén o Concello de Lourenza pola súa generosa hospitalidade e acollida. Tamén o resto de colegas, polo moito que aprendín escoitándovos nestes 2 días intensos, tamén pola calor, iso non se percebe a través do streaming, pero vai moita calor, grazas ao sur, e tamén, pois, que así que eu me uno, non, a colonia de persoas reloucadoras, non, como Xesús Alonso Montero, que tamén compartía este mesmo sentimento e emoción. Estando aquí en Lourenza, a verdade é que estou feliz por varios motivos. Un, por estar na terra natal de Don Paco, tamén porque unha persoa que se apelida Pastoriza Rozas, ningún lugar do mundo como a provincia de Lugo, pois levo inscrita no meu DNI, e tamén porque aquí en Lourenza, hai moitos anos, ao principios do século XXI, pois pasei 2 brans magníficos precisamente no mosteiro, no que era o vello seminario, pois argallando unha actividade autoxestionada polos mozos, así que se a infancia pois ven sendo a patria do home, que xa se dixo respecto a Don Paco, a mocidade ven sendo tamén a outra grande patria. Entón, isto é como unha memoria agradecida e pois revivir pois moitas memorias de adolescencia. Para entrar en materia, quero ter a cortesía de explicar en primeiro lugar o título, A Hidra de la Galaxia. Eu pedinlle a complicidade aquí que para repartir unhas estampiñas, sí, e que as persoas que nos están seguindo polo streaming poden ver esta imaxe, non? Que é a imaxe pois dunha hidra tricéfala que debuxou, caracterizou Xaime Isla, e que poden consultala na entrada biográfica do álbum de Galicia de Xaime Isla, un buscador Xaime Isla, álbum de Galicia do Consello da Cultura Galega. Na galería fotográfica de imaxes aparece esta representación, non? Unha hidra. Porque realmente para representarnos visualmente a Editorial Galaxia teríamos 3 posibilidades. Por unha banda, a foto do 25 de xullo de 1950, onde se constitúe, bueno, ainda non se constitúe realmente, pero sí que unha asamblea fundacional dunha sociedade anónima por accións, que é a Editorial Galaxia S.A. Claro, chamarlle anónima unha sociedade que sabemos que é realmente a transformación dun partido político cunha estrutura de sociedade anónima, tan anónima non era, porque todos estaban perfectamente identificados, onde os accionistas se facían buscando, seguindo a lista de suscriptores do Seminario de Estudos Galegos, e moitos deles eran militantes do Partido Galeguista. Por lo tanto, o anonimato era parcial neste sentido. A segunda posibilidade para representarnos a Editorial Galaxia, neste caso este era os accionistas, non? Os que participaban do proxecto, sería o cadro Galaxia, non, de Xoán Ledo, nome artístico do médico Ricardo García Suárez, onde aparecen embotellados no lenzo Xosé Meiside, Rufo Pérez, Luis Viñas, Paco del Riego, Emilio Álvarez Blázquez, Xaime Isla, Antón Beiras e Xoán Ledo, como xa nos comentou Xosé previamente, que era o Consello Executivo, non, operativo da editorial. Pero neste cadro hai unha ausencia, que é a ausencia de Ramón Piñeiro. Por lo tanto, nesta representación, quizáis, do equipo de pioneiros, non, como tamén me denomina Don Paco, de realizadores da editorial, pois faltanos Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro tampouco está na foto do 25 de xullo de 1950. E, por lo tanto, parece que temos necesidade dunha nova fotografía. Sinceramente, non hai moitas fotografías de Paco, de Xaime e de Ramón xuntos. Non hai moitas. Eu non localicei tampouco algunha. Pero tivemos a sorte de atopar no arquivo da Fundación Isla Couto pois un debuxo, un retrato de Xaime, onde aparece unha caricatura ben curiosa, onde Xaime retratouse a sí mesmo e tamén a Ramón e a Paco pois coa feitura dunha hidra, é dicir, unha serpe tricéfala, unha serpe policéfala. Claro, a hidra é un animal depredador na natureza, cativiño, que precisamente usa os tentáculos, non, cun veleno, cunha ponzoña para cazar, pero tamén é o monstro mitolóxico acuático, non? Máis conocido é a hidra de Lerna, que combateu e matou, que foi matada, non? Foi por Hércules, e justamente con ese veleno, non, con esa ponzoña da hidra de Lerna, Hércules mata o xigante Serión, que está soterrado, disque seica,
na Torre de Hércules. Entón, aquí xa temos unha conexión aparentemente simbólica e mitolóxica entre esta hidra e a hidra que nos representa Xaime. Non coñecemos a data realmente en que fixo este retrato, pero esta emerxencia das súas testas dun mesmo corpo de serpe, é dicir, unha metáfora dun reptil humanoide tricéfalo, creo que representa a autoconciencia do protagonismo que Del Riego, Xaime Isla e Ramón Piñeiro tiveron, e tamén lle foi recoñecido polos seus coetáneos, compañeiros, camaradas, discípulos e herdeiros, na dinamización e liderado deste principal emprendemento de resistencia político-cultural ao franquismo. Quero evitar os desvaríos e as andrómenas que nos pudiesen conducir a pensar nunha conspiración reptiliana. Andan por aí, non? Sinceramente, resulta máis acaído incluso pensar que a motivación para representar a Trepia Galaxián con esta feitura de hidra tricéfala foi que o moi católico Xaime Isla tivese en mente o Evanxio de Mateo. Abro cita. Vede que vos mando como ovellas entre lobos, así que sede prudentes, na traducción galega escollen prudentes, na castelán é astutos, como as serpes, e sincelos como as pombas. Tede cuidado coa xente, porque entregarán vos os tribunais e ambos azoutar nas sinagogas. Porque precisamente no labor de conspiración e resistencia que levaron, guiaron, lideraron e asumiron pois Xaime, Ramón e Paco, demanda toda unha serie de virtudes: astucia, prudencia, valor e incluso unha integridade radical fronte aos riscos, perigos e seducións e unha dictadura franquista inzada de lobisomes, non? No medio dos lobos. Xa que logo, o que sí podemos concordar é que Paco del Riego, Ramón Piñeiro e Xaime Isla lideraron un grupo ou equipo de persoas que actuaron como conspiradores, e vamos denominar conspiradores de alto rendemento. Mais podemos preguntarnos en que consiste conspirar e a que me refiro con alto rendemento. Empecemos por conspirar. Conspirar significa respirarmos xuntos, non? A arestora poderíamos pechar os ollos e respirar conxuntamente e sentir precisamente o poder da conspiración. Ainda que con esta calor, despois de tanto tempo, tamén sentiramos o lado oscuro da forza da soneca, non? Pero para evitar esa atracción non imos facer esta experimentación. Trátase de visualizar, de imaginar esa respiración compartida que compartiron os integrantes de Galaxia, da editorial e da denominada Xeración Galaxia, para resistir e para construir Galicia, en equipo e en mancomún. Un mandato e un estilo do traballo en equipo que formaba parte do ADN das persoas que se nuclearon alrededor de Galaxia. Heróis calados en verbas de Xoane, como nos lembraba Ramón Villares, pero quen de respirar con peito común, e tamén quen de erguer a voz e de asomar a orella, como diría don Paco. Na outra liña de forza, o alto rendemento, é dicir, conspiración de alto rendemento, conspiradores de alto rendemento, equipo de alto rendemento, ven sendo que podemos analizar as dinámicas do grupo e incluso as micropolíticas, non? Do equipo das persoas que participaron neste emprendemento que foi Galaxia, que podemos caracterizar co que o gano se denomina equipo de alto rendemento. Coido que este alto rendemento foi o que permitiu a feliz continuidade histórica fronte a sempre real ameaza de disolución e autodisolución. En todo grupo de persoas que se organiza, que se autoorganiza, sempre hai este risco. Calquera emprendemento, calquera iniciativa. Disolverse, ou que te disolvan, é a propia autodisolución. Como noutras iniciativas fracasadas. De aí que o seu triunfo a hora de lograr que unha identidade política minoritaria como a galeguista mudase na cultura política que inspirou os esteos institucionais, que diría Víctor, da Galicia autonómica, témola que atribuir precisamente a esta capacidade para integrar e constituir un equipo de alto rendemento. Isto non quere dicir que fose armónico, que non houvese conflictos, que non houvese desencontros, pero simplemente que sí que tiveron unha serie de características cos cales podemos avaliar o equipo Galaxia. As características dos equipos de alto rendemento actualmente, como teño que facer moitas cousas para gañar a vida, tamén me dedico a formación de traballo en equipo, de team building, team powering, estas cousas. Entón, pois, bueno, é un pouco a aplicación dun ámbito práctico, non, de desenvolvemento profesional. As características dun equipo de alto rendemento serían, en primeiro lugar, ter uns obxectivos claros e compartidos, non? Podemos ir visualizando se isto se correspondería ou non, con certo grau de exactitude, o equipo Galaxia. Os roles e as responsabilidades definidas. Unha comunicación aberta, honesta, transparente. Os epistolarios neste senso revelan e desvelan estas dinámicas de comunicación. A confianza mutua.
quizáis o esteo fundamental do traballo en equipo. A propia colaboración, división do traballo e xeración de complementariedades, cousa non sempre fácil nun grupo de persoas. A resolución constructiva de conflitos. Podríamos centrarnos en todos os conflitos, desencontros, disonancias, etc., non? Pero realmente non nos imos centrar nesta dimensión, pero sí que sabemos que tiveron que xestionar esa dinámica conflictiva das diferencias de opinión, de estilos, de orientacións, pero compartindo sempre os mesmos obxectivos claros, que eran compartidos. Foron quen de asumir responsabilidades compartidas, de xerar dinámicas de adaptabilidade e flexibilidade e, por último, de xerar dinámicas de recoñecemento e celebración de logros. É dicir, hai moitas comidas, moitos xantares, moitos banquetes, moitas homenaxes, moitos premios. É dicir, que justamente ían nesta dimensión que é fundamental cando queres constituir un equipo de alto rendemento. De feito, o grande desexo de todas as institucións, empresas e entidades ven sendo contar con equipos de alto rendemento e van investir enerxías e recursos. Eu non atopei ningún contrato de Galaxia cunha consultora, unha asesoría externa, no, que os viñese a adestrar nestas dinámicas. Entón, dixen, bueno, se non hai unha consultora, onde foi que surdiu, no, esta capacidade para xerar un equipo de alto rendemento, sobre todo a longo prazo. No triunfo que podemos falar do galeguismo, incluso mesmamente despois da cruel derrota, que non foi na clandestinidade, sino que foron as eleccións de xuño do 77, onde o pobo é o que máis ordea e de repente sentimos o peso dun fracaso que logo se logrou reconducir afortunadamente. Por lo tanto, para poder identificar a fonte deste traballo como equipo, temos que localizar pois algún lugar, algunha dinámica, algún espazo, algún acontecemento, artificios que lle facilitaron esta dimensión. E isto podemos situar que os tres, Ramón, Paco e Saime, compartiron un mesmo proceso de socialización política nacionalista, non? Como escoitábamos na comunicación de Justo, son a primeira xeración de nativos nacionalistas. Cada quen coa súa propia trayectoria. Coñecemos moi ben a de Paco, grazas a este simposio, os traballos de memoria e as biografías. Coñecemos tamén a socialización de Ramón Piñeiro por seu traballo, e agora, desde hai pouquiño, coñecemos o de Saime, que foi pola man das cartas que o irmán Ramiro lle enviaba dende a Argentina, onde engancha un rapaciño de 12 anos que acaba de entrar no Instituto de Vigo e inicia un proceso de socialización no nacionalismo galego, a máis no nacionalismo galego, a revista, situado nesas dimensións. O epistolario titúlase A semente caía en terra propicia e é accesible de balde na rede, non se o localizades. Por lo tanto, esta común biografía o que nos identifica en un ecosistema de equipos. Este ecosistema de equipos estaba no Partido Galeguista, nos ultrellas, nas mocedades galeguistas e no Seminario de Estudos Galegos. E continuamente, por exemplo, Saime e Paco, que eran obsesivos nesta cuestión do traballo en equipo, reconducían a súa memoria a esta aprendizaxe do traballo en equipo precisamente a aprendizaxe que fixeran eles dos seus maiores, dos que eles se sentían vinculeiros e herdeiros. Por lo tanto, neste ecosistema é fundamental e trascendental para a consecución dos obxectivos políticos, culturais e sociais do galeguismo. Pero, ademais, neste ecosistema de equipos van a aprender unha clave fulcral para a comprensión das amizades, lealdades e filiacións. Saiu aquí moito a palabra amizade, lealdades, filiacións, as reconciliacións despois dos encontros, e isto foi grazas pois, a unha virtude que é ou un valor como o da irmandade, que se vencella nas mocedades galeguistas, na Federación de Mocedades Galeguistas, a disciplina e o espírito de sacrificio. En decembro de 1935, o secretario de organización da Federación de Mocedades Galeguistas, Saime Isla, publica un artigo a Nosa Terra. Saime publica varios artigos a Nosa Terra en Guieiro, dando conta dos futuros estatutos da Federación de Mocedades Galeguistas. E nun artigo de decembro do 35, no Plano de Acción da Mocidade, os irmáns e a Irmandade, establece unha obriga dos afiliados, dos militantes, crear un clima de irmandade entre os mozos da Federación. Que entendía por irmandade? O clima afectivo, moral e afectivo efectivo, supoño, do nacionalismo galego, de xeito que para un mozo patriota os outros patriotas son irmáns e sinceramente como irmáns serán tratados uns e outros. Xa que logo debía de existir confianza e penetración entre os mozos e as mozas que derivase nunha integración e vencello simbólico en todas as actividades da mocidade patriótica, de xeito que nacese unha amizade e acontecese a hospitalidade entre todos os mozos en grupos da Federación.
Unha irmandade que se atopamos anticipada tamén no decálogo dos Ultrellas, que saben do tratamento como irmáns das irmandades da fala, e que anticipa a doada apelación contemporánea á familia. Sí, actualmente todos son familias, as empresas son familias, o equipo de baloncesto unha familia, todos somos familia. Pero realmente tamén poderíamos falar das Entes de Galaxia como unha familia política, unha familia cultural, unha familia de irmáns e unha familia de afectos. De todos os epistolarios que hai pendentes do galeguismo, sei que temos unha conta pendente co de Xaime. Temos bastantes cartas que intentaremos ir sacando a luz os pouquiños, e temos inventariadas máis de 800. Entón, bueno, supoño que temos que render conta deste epistolario complexo, incluído un epistolario da Guerra Civil, que estou argallando con soldados de Franco, con Francisco Leira para dar luz, non? Porque é moi relevante dos grupos de mozos galeguistas que sí foron combater como soldados de Franco con convencemento, no caso de Xaime, de que ia combater pola cruzada e que era un soldado que ia defender a cruz coa espada, non? Pois esta tamén é unha dimensión que é necesario desvelar, e temos, bueno, pois un non moi voluminoso, pero creo que é moi interesante epistolario para cubrir unha parte tamén que temos ese deber coa historiografía. E recupero deste epistolario de Xaime co seu irmán Ramiro, só conservamos 3 cartas de Xaime a Ramiro. Unha última, que é unha notiña, un proxecto de carta, apareceu nun caderno, é unha nota do 26 de marzo de 1955, onde Xaime lle escribe a Ramiro para darlle conta dunha reunión no chalé, na casa da Rosaleda de García Sabel. E a verdade é que describe, non, moi ben como se desenvolvían pois estas reunións e as dinámicas, incluso de liberación, non, dos 3 cotiá no que estaban situados os membros do equipo. Meu querido Ramiro, tópame aquí en Santiago, miña terra, e quero escribirche. É noite, veño da casa de Domingo García Sabel, con Cris, con Paco de Riego e a súa dona, con Ramón Piñeiro e a súa muller. Quero escribirche de seguida, denantes que o trafego das xornadas dos traballos demeren un intre feliz. Na casa de García Sabel, alrededor da mesa, preto dos seus libros, da súa discoteca, síntese un no fogar familiar. Tantas veces que estivo aquí don Ramón Otero Pedrallo, estiven tamén eu con el, cos rapaces novos que aprenderon a amar Galicia fora dos textos da universidade, fora dos xornais, fora do ambiente oficial, presentíndoa no aire, nas feiras da ferradura, nas súas vacacións da aldea, na súa alma, no fondal da súa alma máis ben. Quero escribirche, hoxe rematarei en Vigo antes de sair cara unha das labouras abafantes do despacho. Fiquei liberado, estiven o serán no tren con Cris, de viaxe na compaña de Paco del Riego e a súa dona Evelina, e logo na conversa con Piñeiro, con Domingo, feliz. Somentes botamos de perda don Ramón Otero Pedrallo, ten enferma a súa mai en Trasalba, e nestes días somente salí tópase tranquilo. Primeiro, denantes da cea, fixemos o noso repaso de conciencia, as nosas cousas. Sentimos desacougo das fallas que temos de superar a presa, debecemos polas nosas responsabilidades nesta hora galega. Paco fixo o relatorio das súas relacións todas con América. Domingo e Ramón sereos, profundos, da nosa vida cultural. Eu, de Galaxia, da nosa cultura, dos nosos libros, das nosas xentes. Lémbrome da derradeira carta que me chegou de Ramón. Novas optimistas, o limpo esforzo que camiña para o mañán, a semente fecunda da nova xeración. Este tipo de cartas dan conta de que vai máis alá do traballo operativo. Estamos realmente nun ambiente de familia, nun ambiente de irmandade. En segundo lugar, outro elemento que quero salientar deste período de formación é esta resa disciplina de lealdade orgánica. Xa o explicarei máis por miúdo no boletín. A hipótese é Xaime é quen combate dentro da Federación de Mocedades Galeguistas por deseño duns estatutos dunha organización xerárquica, centralizada, da baixo arriba, de esa disciplina, de concentración do poder nas mans duns poucos elementos das mocedades. E frente a este modelo, había outro grupo que propuña a autonomía dos grupos locais, un enlace consultivo ca Secretaría da Federación de Mocedades, dunha estrutura en rede, un funcionamento atomizado e que únicamente habería unha centralización do mando en circunstancias excepcionais. Xaime dá o combate porque as mocedades, a Federación de Mocedades ten primeiramente os estatutos que imitan do Partido Galeguista e será na terceira asamblea en maio do 35, 2 e 3 de maio do 35, cando consigan dotarse duns estatutos acaídos e adaptados, non? A propia estrutura da experiencia da Federación de Mocedades, neste caso, que lle mudan tamén o nome, nacionalistas. Bueno, estes estatutos, Xaime di que se debe concentrar o poder, o mando, en 5 persoas, nunha xunta nacional, cun secretario serial e 4 reitores, e unha oficiña nacional e un consello nacional meramente consultivo.
o que querían era conseguir unha actuación coherente e monolítica de toda a organización, porque ele afirmaba: todo en Galiza debe ser unificado, Galiza é unha unidade, e o máis arduo problema do nacionalismo é agudizar a conciencia da súa unidade. A nosa organización ten de responder a esta unidade. Claro, este modelo saimista pois contrapúñase a este modelo máis atomizado, máis democrático, máis de abaixo arriba, máis de outorgallo poder ás bases do outro modelo que finalmente foi o aprobado. A cuestión é que Saime retira estes estatutos, na terceira asamblea da Federación de Mocedades triunfan os outros estatutos, pero curiosamente realmente esta estrutura de resa disciplina, de actuación en células, de organización xerárquica, non, das bases e da militancia resultaba moito máis acaída precisamente nun contexto da ditadura tras da derrota militar. Por lo tanto, sen o episodio da Guerra Civil, a Federación de Mocedades tería sido unha organización menos jerarquizada, menos centralizada, incluso menos autoritaria do que propuña Saime Isla. Ahora ben, nestas condicións de clandestinidade e resistencia, este modelo incluso se recupera en algún dos textos exhumados, non? Por Xavier Castro, grazas á maleta conservada por Paco, que fala de células, de diferentes estruturas que se aveñen precisamente desta presenza nos estatutos das mocedades galeguista. En terceiro lugar, poderíamos falar de que nun equipo de alternamento son necesarios motivacións, leitmotiv. Se coñecemos os de Paco de Riego, queimar a vida por Galicia, furar nas tebras. Ramón Piñeiro, animar e tonificar. Incluso as mocedades galeguistas usaban unha estrofa do poema Tarangaños de Cudós Enríquez. Trocan en homes de ben estes monstros que nin mesmo que os viran meigallos nunha gran xuventude de estrelas, esta gran xuventude de sapos. Esta xuventude de estrelas, pues, obviamente, crea unha galaxia. E outra fonte de inspiración sería Ramón Suárez Picallo. É mellor morrer queimado loitando pola liberdade que morrer afogado nas toupeiras. Un morrer queimado que nos vincula precisamente con ese queimar a vida por Galicia que sempre salientaba don Paco. Pero menos coñecida quizás é a expresión realización no fracaso. A realización no fracaso é unha frase que vai empregar Saime nos primeiros momentos da organización clandestina do galeguismo e que recupera dun libro de Karl Jaspers, que é Ambiente espiritual de nuestro tiempo. En todo o libro só aparece unha vez esa frase. E a realización do fracaso quere dicir, na historia non podemos anticipar se imos triunfar ou non. É un tribunal da historia que coñeceremos no futuro. Pero iso non significa que non teñamos que comprometernos e que dar o combate por triunfar na historia. El puña, claro, como era cristián, dicía como Xesús, que unha vez que é morto se transforma no Cristo e podemos concebir que ele é o que triunfa, non, sobre os seus inimigos. Pois, neste caso, vai ter esta dimensión case escatolóxica, vai dicir, recuperemos a realización do fracaso. Saime o transmite a Marino Dónega o transmite a Paco de Riego, atópanse en Madrid, en Gran Gelenar, e Paco, pois, dille, díxome Dónega que estabas moi optimista. Moi optimista de que, coño, non? Podemos, que é un testemunho verídico, non? Por ese coño enfático, non? Que finaliza a frase, e a máis o ton, non? O ton é de don Paco en relación a Saime. É dicir, realización no fracaso, é dicir, unha mensaxe cara ao optimismo. É unha motivación que incluso debe transformarse en entusiasmo. Saime dicía que a súa virtude fundamental era o entusiasmo. Pero, curiosamente, o Piñeiro, que estaba en liberdade vixiada en 1949, xa manifestaba o seu compromiso cos altos ideais para que a vida teña sentido e para que a nosa alma arda nunha labarada de entusiasmo. E salientaba a paixón dramática da liberdade que é a única paixón salvadora dos homes e dos povos. É unha dimensión case misioneira, escatolóxica, non, de redención para conseguir o triunfo do galeguismo. Por lo tanto, tiñan esta motivación e tamén, en cuarto lugar, terían unha visión non de mera resistencia, senón de recuperar as bellas arelas que eran o resurgimento de Galicia. Saime diría, unha Galiza nova nunha humanidade mellor, unha Galicia dona de seu, en síntese, o resurgimento da nosa identidade colectiva, da nosa lingua, da nosa cultura e a conquista da democracia e o autogoberno para construir Galicia, que no contexto do franquismo non era pouco programa e pouca visión. En quinto lugar, tiñan unha misión. Non vou ler as 7 misións de Galaxia que aparecen na sección Galaxia do famoso informe de Compostela do ano 1957, pero eles son capaces tamén de organizarse, non improvisan, sitúan unha visión e 7 misións, é dicir, uns plans operativos para poder acadar, non, o triunfo ainda non ventado, porque se estaban realizando no fracaso e non saberían se volverían fracasar. Bueno, aí, xuño do 77 é a data que debemos poñer neste horizonte, non? Agora ben, o alto rendemento no cumprimento destas 7 misións provocou a mutuación na súa autoconciencia xeracional.
como xeración das mocedades galeguistas e despois como xeración dos realizadores, que diría Ramón Piñeiro. Será Paco de Riego quen diga que se autodenomina xeración Galaxia. E hai unha autoafirmación nun momento determinado, incluso nunha carta a Seoane de Paco de Riego, en que fala dos libros equipo. É dicir, estamos ante un proxecto dunha editorial equipo, que editaba libros equipo ou libros clan. É dicir, aí don Paco non escolle, utiliza as dúas denominación, e revistas equipo, como Grial, Revista Galega de Cultura, Revista de Economía de Galicia. Desenvolvía un programa equipo consonte, eu creo que unha intelixente división do traballo, a xeración de complementariedades e a posta en valor dos talentos diversos e plurais xa coñecidos e emerxentes. Nestas complementariedades, eu tamén quero salientar, non sei canto tempo me queda, salientar, pois, a división do traballo non operativos e estratégicos, senón, sobre todo, tamén intelectual. É dicir, eu nunha chega a un caderno de Ramón Piñeiro falo de Paco de Riego como hermeneuta da nación, é dicir, reivindicando que ele é o responsable de asumir a reflexión sobre un dos esteos do que Piñeiro xa pronto, a finais dos anos 40, denomina fisionomía espiritual de Galicia. Temos que reflexionar sobre a nosa identidade e imos deseñar un programa equipo nos cales a paisaxe vai ser un dos esteos fundamentais, onde a saudade, o lirismo, e logo vai ir incorporando outros elementos, no? O humor, o individualismo, etc. No? Esta construción da nosa identidade colectiva. A Paco, como ben destacou María, pois vai traballar intelectualmente o traballo sobre a paisaxe. A Saime lle toca a reflexión de carácter socioeconómico, e Piñeiro asume pois tanto a saudade como a reflexión sobre o lirismo, sobre a poesía, o componente lírico. Por lo tanto, eran unha unidade, como destacou Xosé, de traballo, de compromiso e esperanza, pero que abordaban un traballo intelectual. Xa vos digo, esta fisionomía espiritual de Galicia eu doulle relevancia porque publícase 3 veces, entre o 40 e os 60 e tantos. Entón, é dicir, é algo que se lle coñece non só para sacar cartos, senón tamén para poder presentar este programa que marcaba, non, as liñas de reflexión colectiva. E por último, eu quería engadir unha dimensión por complementar, non, porque repetiría algunhas cuestións que xa foron sinaladas polos diferentes relatores e relatoras, a cuestión da tensión do lirismo, da lírica, porque se crea posteriormente un selo editorial Salnés por Paco de Riego. É dicir, non é porque menosprezasen o lirismo. Hai un debate público que é a polémica líricos prácticos. Sobre todo aparece refletida nas páxinas da Revista de Economía de Galicia. Saime o recolle tamén no seu achega ao primeiro Congreso de Emigración Galega do ano 56, tamén o recolle Piñeiro no primeiro editorial da Revista de Economía de Galicia. É dicir, os galeguistas de Galaxia eran alculmados de líricos. É dicir, eles eran os líricos fronte aos prácticos. É dicir, tratábase, como xa dicía Manuel Tobio Blanco, non? Un ex-galeguista que publica no Más Bretemas en 1944, é dicir, de que es el momento de proclamar que Rosalía non é el alma de Galicia. É dicir, isto tamén dicía, non nos valen lirismos, pero os líricos son os galeguistas, non? Hai que superar os líricos galeguistas que non están metidos, non, na faena de resolver os problemas prácticos. Nestes momentos temos o grande debate sobre o desenvolvemento, nos 50. O regime franquista se consolida con tensións, como sucesos do 56, consolidas internacionalmente, pero económicamente é un desastre pola política económica autárrica que conducían o país a suspensión de pagos, ata que é rescatado co plan de estabilización do 59 polo Banco Mundial, etc., Eisenhower, bases americanas, cartos ás Galla. Por lo tanto, é a partir de aí cando se incorpora os plans de desarrollo, o desarrollismo franquista. Pero nestes momentos era necesario dar a batalla do debate público sobre que modelo de desenvolvemento era máis acaído. E van reaccionar desde Galaxia precisamente para dar a batalla neste debate, dicindo que eles non son líricos, pero non se pode poñer o lirismo, o practicismo, que eles son capaces de reflexionar, polo tanto, sobre o problema do desenvolvemento, e que, por lo tanto, frente a esa expresión atribuída ao conde de Fenosa, ao Pedro Badeo da Maza, de menos poesía e máis kilovatios, apúñanlle máis poesía e máis kilovatios. Entón, asumen este labor, e, por lo tanto, temos cartas que envía pois tanto Otero Pedrallo, non, como Celestino Fernández de la Vega nesta liña. É dicir, por exemplo, Celestino di: o editorial está cheo de sensatez e bon criterio, pois aí va sendo hora de que alguén pusese os puntos ao bordasíes para aclarecer as cousas e non incurrir nesa estúpida
enfrontación da literatura e economía. Coa revista acredítase que os que saben faguer literatura son tamén os únicos que saben teorizar sobre a economía. Queda demostrado que o lirismo de Galaxia non é outra cousa que mitoloxía e invención de resentidos e incapaces. Non publicaban poesía e eran alcumados de líricos. E don Ramón Otero Pedrallo, ante o primeiro número da revista Economía e Galicia, un artigo de Saime sobre a economía madeireira, dille: sinxela, forte, clara, lonxe de tópicos e de romantismo económico. Despois de leela co traballo de vostede, contempraizón de outro xeito para min dos piñeiros de Trasalba. Son os datos e as series económicas os novos queixumes. Polo tanto, eu te daría, na contribución afondarei neste punto porque nos permite, non? Revelar que nese debate isto se insire nun debate moito máis amplo, líricos prácticos, onde intervén ademais non só o camarada, Luís Moure Mariño, senón tamén o poeta, o escritor ferrolán e médico Álvaro Paradela, que contrapón os galeguistas co seu futurismo que el denominaba vindeirismo. Pero, polo tanto, o traballo en equipo que nos permitiu foi resistir e, como dicía Saime, repensar Galicia, proxectar Galicia e facer Galicia. Moitas grazas.